E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Embarquemos, levemos áncoras, soltemos amarras, despreguemos velas, collamos o timón e atemos as redes. Queda unha longa singladura ata que podamos voltar a casa. Hai moito que fiar neste xigante azul camiño do horizonte. O obxectivo está ao final desta gran liña. Imos por el. Enchamos de convicción a nosa bandeira. Porque somos ti, somos elas, somos vos, somos nós. Somos as atadeiras da Sangriña, somos a Guarda. E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Ven descubrilo connosco. Todas xuntas, todas a bordo. ¡Oh, Steve! O final nunca debería ser outro. O acoso na rúa, a violencia psicolóxica, emocional, física e sexual é violencia de xénero. Non debería pasar, pero pasa.
E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Embarquemos, levemos áncoras, soltemos amarras, despreguemos velas, collamos o timón e atemos as redes. Queda unha longa singladura ata que podamos voltar a casa. Hai moito que fiar neste xigante azul camiño do horizonte. O obxectivo está ao final desta gran liña. Imos por el. Enchamos de convicción a nosa bandeira. Porque somos ti, somos elas, somos vos, somos nós. Somos as atadeiras da Sangriña, somos a Guarda. E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Ven descubrilo connosco. Todas xuntas, todas a bordo. La mano de nadie, tío. No puedes ir de mano de nadie. ¡Oh, Steve! ¿Qué pasa, O final nunca debería ser outro. O acoso na rúa, a violencia psicolóxica, emocional, física e sexual é violencia de xénero. Non debería pasar, pero pasa.
E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Embarquemos, levemos áncoras, soltemos amarras, despreguemos velas, collamos o timón e atemos as redes. Queda unha longa singladura ata que podamos voltar a casa. Hai moito que fiar neste xigante azul camiño do horizonte. O obxectivo está ao final desta gran liña. Imos por el. Enchamos de convicción a nosa bandeira. Porque somos ti, somos elas. Somos vos, somos nós. Somos as atadeiras da Sangriña. Somos a Guarda. E ti, sabes que tesouro se agocha ao outro lado deste mar? Ven descubrilo connosco. Todas xuntas, todas a bordo. La mano de nadie, tío. No puedes ir de la mano de nadie. ¡Oh, Steve! Ei, que pasa, veo? O final nunca debería ser outro. O acoso na rúa, a violencia psicolóxica, emocional, física e sexual é violencia de xénero. Non debería pasar, pero pasa.